Benvidas e benvidos ao Lab Barbanza de Boiro, un centro de formación e innovación en emprego para toda a comarca. A nosa prioridade é impulsar o talento local e fomentar o emprego e o autoemprego. Aquí, no Viveiro de Empresas e no espazo coworking, o obxectivo é que a proximidade se converta nunha vantaxe competitiva, promovendo a xeración de alianzas entre profesionais e empresas. Boas, son Tomás Muñoz, fundador de Venencia, unha empresa náutica de formación e turismo náutico en Galicia. Estamos na Marina de Cabo de Cruz, en Boiro, e ofrecemos salidas turísticas e formativas na Ría da Luz. O Lab Barbanza, pola nosa parte, Venencia ofrécenos bastantes aulas formativas para os alumnos e, ademais, podemos facer e facemos moitas colaboracións cos demás coworkers aquí no Lab Barbanza. Hola, o meu nombre é Elena, represento a iniciativa Orixe Salgada, que somos unha empresa biotecnolóxica que tratamos de reaproveitar as algas da Ribazón para convertilas en recursos para diferentes sectores. O primeiro que nos diriximos é o agro e, como tal, facemos bioestimulantes gracias aos principios activos que obtemos destas algas naturais para a terra, para ser máis sostibles e para unha agricultura mellor. Gracias ao espazo que temos aquí en Boiro, podemos optar ao premio da Diputación da Coruña, os premios PEL, e fomos gañadores dun Accesi. Estar aquí en Boiro proporcionanos unha ventaxa porque estamos cerca das confrarías que nos proporcionan a materia prima e, a parte, estamos no polígono industrial rodeados de proveedores e colaboradores que nos axudan a poñer en marcha esta iniciativa. Eu son Ana de Diego e adícome á permacultura e ao deseño rexenerativo. Xunto a Agrofloresta Viva creamos xardíns rexenerativos. E que isto? Pois é basicamente rexenerar o solo, aumentar a biodiversidade e mellorar a vida das persoas. Este coworking me ofrece un espazo no que reunirme con colaboradores, dar forma aos proxectos, pero o que eu salientaría máis é o aspecto humano, a mentorización que temos, a titoría personalizada. Eso, sin duda, é o máis importante. Hola, xentiña, son David García, fago traballos agroforestais, todo o que ten que ver coa xestión de montes e a implementación de hortas e traballos de xardinería. Traballo principalmente na área do Barbanza e, nada, convídovos a todos a darme unha oportunidade. O Viveiro de Boiro, a verdade é que é algo fundamental nestes comezos para min, porque me brinda a oportunidade de ter un espazo ali, tanto taller como oficina. Me brinda a oportunidade tamén de coñecer a moita xente dentro do sector e abrir moitas portas a nivel laboral e colaborar cos meus compañeiros, apoiarnos nestes inicios que sempre son complicados, aprendendo uns dos outros, así que super agradecido. Ola, son Durbe Viturro. Eu, xunto con 3 compañeiros, montamos unha cooperativa dedicada á xardinería. Facemos todo tipo de traballos, desde implantamos xardíns, riego, desbrozamos, limpiezas de fincas, adaptándonos sempre ao que quere o cliente. Formamos parte do Lab Barbanza, donde temos a oportunidade de colaborar con outras empresas. Ola, son Ángela Novo, da Loumiños do Ceo. Dedicome á elaboración de velas artesanais, tanto aromáticas como personalizadas para eventos. O meu proxecto tenta ser o máis sostible posible, utilizando materiais ecolóxicos e de cultivo propio. Para min, o Lab Barbanza de Boiro aportoume moitísima rede de contactos e de colaboracións con outros coworkers, a parte do apoio que tuve na incubación do meu proxecto. Como acabamos de ver, o Lab Barbanza non só achega o espazo, senón un apoio especializado. Axudamos aos proxectos a madurar dende a fase inicial de ideación ata as etapas máis exixentes. Temos o firme compromiso de potenciar o talento e as oportunidades de futuro para a nosa veciñanza. Se tes unha idea ou proxecto empresarial, o Lab Barbanza está aquí para axudarte. Traballamos para consolidar este centro como un referente de excelencia. Animámoste a que te unas á nosa comunidade emprendedora.